O Grupo Municipal do Venegano, Concello de Ouren, se deu traslado esta mesma mañá o Consello de Contas de Galicia, o ente encargado da fiscalización das contas e da xestión económico-financeira do sector público galego do escrito de incidencia presentado pola intervención municipal e incluído no expediente do Pleno Extraordinario celebrado onte e onde se debateron ate un total de oito modificacións de crédito. Ademais do escrito de incidencia, o BNG tamén trasladou ao Consello de Contas os informes de reparos relativos ás obras da Rúa Coenga e o procedimento de contratación do servizo de xestión do chamado Bono Comercio, pois en ambos a intervención advirte da Comisión de Irregularidades Administrativas Graves que mesmo puderan derivar en responsabilidades penais para o portavoz municipal do Venegá, Luís Seara. O que está acontecendo coas modificacións de crédito releva o xeito de entender e de xestionar a administración pública do actual goberno local, onde o cumprimento da lei e dos procedimentos brilan pola súa ausencia na maioría dos casos.